Ola, hoxe vou presentarvos O corpo de Cristo, unha novela gráfica que nos achega unha historia profunda e conmovedora sobre a familia, a saúde mental e a procura de respostas nun contexto marcado polas crenzas populares e a relixión. A autora é Bea Lema, ilustradora e autora de banda deseñada nacida na Coruña. A súa obra caracterízase por abordar temas íntimos e sociais cun estilo artístico moi persoal. En O corpo de Cristo combina a ilustración tradicional co bordado, creando unha estética única que reforza a carga emocional da historia. Grazas a esta obra recibiu un gran recoñecemento da crítica e importantes premios. A historia está narrada a través dos ollos de Vera, unha nena que medra nunha familia marcada pola enfermidade mental da súa nai, nunha época na que os problemas psicolóxicos eran poucos comprendidos. Moitas persoas atribuían determinados comportamentos á posesión demoníaca ou ás causas sobrenaturais. Vera observaba como a súa familia busca solución en exorcismos, rezos e diferentes prácticas religiosas, mentres intenta comprender o que realmente lle sucede á súa nai. Ao longo da obra, a protagonista enfróntase ao medo, á confusión e á dor, pero tamén descobre o amor, os coidados e a importancia da comprensión familiar. A novela amosa como a sociedade da época trataba a saúde mental e reflexiona sobre o impacto que estas situacións teñen tanto nas persoas que sofren a enfermidade como nos seus seres queridos. Vera, a protagonista e narradora de historia. A través da súa mirada coñecemos os acontecementos e as emocións que vive. A nai de Vera é un personaxe central que sofre problemas de saúde mental e arredor da cal xira boa parte da trama. E mentras que o pai e outros familiares intentan axudar como poden, influídos polas crenzas e os coñecementos da época. Tamén aparecen veciños relixiosos e outras persoas que representan a visión social dese momento histórico. Na miña opinión, O corpo de Cristo é unha obra moi interesante e emocionante porque trata un tema complexo dunha maneira humana e sensible. Gustoume especialmente a forma na que mostra os sentimentos da protagonista e como aborda a saúde mental sen prexuizos. Ademais, o estilo artístico de Bea Lema é moi orixinal. A combinación de ilustracións e bordados fai que a lectura sexa diferente e moi impactante visualmente. Recomendaría este libro a lectores adolescentes e adultos que busquen historias realistas, emotivas e que inviten a reflexionar sobre a familia, os coidados e a importancia de comprender os problemas de saúde mental. Se queredes descubrir unha historia que combina emoción, memoria e arte, anímovos a ler O corpo de Cristo, unha lectura que deixa pegada e que nos fai reflexionar sobre como vemos e tratamos as persoas que sofren. Grazas pola vosa atención.